Ola, benvidos e benvidas a un novo tutorial, nesta ocasión sobre como modificar a conta bancaria na que recibimos os nosos ingresos. Lembrade que se queredes estar ao tanto de cada vídeo que publique, é recomendable que vos suscribades á canle pulsando no botón vermello que aparece debaixo deste vídeo. Ademais, podedes activar as notificacións na campá que aparece ao lado para non perdervos ningún vídeo tutorial. Sen máis, deixo-vos xa con este vídeo tutorial porque vou ir entrando xa na página web onde debemos facer o cambio de conta. Aquí estamos xa. O enderezo desta web está aparecendo agora mesmo nas vosas pantallas. É www.edu.xunta.es/datos persoais. Unha vez aquí, dirixímonos á parte superior dereita da pantalla e pulsamos nesta icona que imita o encendido dun televisor. Agora debemos seleccionar o método de identificación. Podemos escoller entre chave 365, certificado digital ou a conta de correo. Como sabedes os que seguides habitualmente os tutoriais, eu son fan da chave 365, polo que me vou identificar con este método. Introducimos simplemente os datos e pulsamos en entrar. Agora que xa estamos identificados na aplicación, debemos dirixirnos ao menú da esquerda onde di Datos persoais. Facemos clic e agora na parte central temos un novo menú onde debemos pulsar en Contas bancarias. Agora o que temos aquí son os nosos datos bancarios que actualmente ten a Consellaría. Se quixésemos pechar esta conta, debemos poñer onde di data de baixa o día anterior ao da nova conta e desactivar os cadradiños que din activo e por defecto. Despois debemos introducir no seguinte espazo en branco os datos da nova conta, activando nesta ocasión os cadradiños de activo e por defecto. Por último, debemos darlle a gardar e pulsar en xerar documento. Ao xerar o documento, a aplicación envíanolo ao buzón de informes, polo que debemos pulsar no menú da esquerda onde di buzón de informes. Aquí no buzón descargamos o documento ao noso ordenador para despois imprimilo e completar todos os datos que estades vendo que faltan. Unha vez completados, asinámolo e debemos achegalo por rexistro electrónico, é dicir, a través da sede electrónica mediante unha solicitude xenérica. Deixo-vos na parte superior dereita das vosas pantallas un enlace a un tutorial sobre como presentar unha solicitude xenérica na sede. Tede en conta que nesta ocasión o destinatario da solicitude xenérica debe ser a xefatura territorial onde prestedes servizos. Ademais do método anterior, tamén podemos achegar este documento escaneado por correo electrónico, que persoalmente non vos lo recomendo porque implica máis papeleo. Aínda así, vóuvolo comentar. Neste caso, debemos facelo desde a nosa conta de correo electrónico corporativo, é dicir, a que remata en @edu.xunta.gal ou .es. E ademais deberemos achegar tamén no correo un certificado de titularidade da conta ou a primeira páxina da cartilla bancaria. O destinatario deste correo é o Servizo de Nóminas da provincia onde prestades servizos. Na pantalla estades vendo agora mesmo os distintos enderezos. Pois ben, isto é todo nesta ocasión, espero que vos sexa de axuda o tutorial. Lembrade que se queredes non perdervos ningún tutorial, suscribidevos á canle e activade a campá de notificacións para que YouTube vos avise cada vez que publique un novo tutorial. Vémonos entón no seguinte tutorial e un saúdo.